Porque a lectura é un prazer. Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981 83 0245. Mercos teus electrodomésticos en Milar San Pedro. Todo o que precisas aos mellores prezos. Imaxe, son, telefonía, informática, fibra óptica, servizo técnico e moito máis. Funcionalidade, estilo e competitividade coa garantía de calidade avalan a mellor elección. Milar San Pedro vai cos tempos, onde a calidade e as últimas tendencias van da man. En Milar San Pedro facemos a túa vida máis sinxela. Ven a Milar, estamos en Santo Uxía número 5, Ribeira. Electrodomésticos Milar San Pedro patrocina este programa. Benvidos a Canal Barbanza, benvidos a Ágora. Esta semana temos como convidado a Xosé Antonio Vázquez Cobas, concelleiro do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira. Benvido, Xosé Antonio. Hola, que hai? Boa tarde. Que tal por Ribeira? Temporal vai e ben? Sí, pero bueno, está bastante ben, hoxe ainda menos mal. Levamos xa case ano e medio de legislatura municipal. Que valoración fai o BNG de Ribeira do goberno do PP e do seu alcalde? Bueno, casi unha pregunta que sería máis adecuada para o alcalde, porque como estaba acostumado a gobernar con maioría absoluta, de repente se atopou, despois de 20 anos, o goberno do Partido Popular, que non a ten, pois é unha legislatura para eles completamente diferente, tamén para nós, no sentido de que temos que falar moito máis con eles, claro. Eles teñen que falar con nós se queren sacar as cousas adiante. Pero niso consiste a política, non? Claro, nese diálogo sí. entre as forzas para... Efectivamente, unha das cousas diferentes desta legislatura con respecto ao anterior, que é da que eu podo falar, é pois que en esta teñen que falar, na outra non lles facía falta falar. Home, si, che comunicaban as cousas e tal, non? Porque, en fin, era o normal, o legal e o obligatorio. Pero agora xa non vale con comunicar. Hai que falar, consensuar, hai que acordar, hai que poñerse de acordo. E iso creo que é moi bo para a política de Ribeira, para o povo de Ribeira, para o Concello, claro. Hai diálogo fluido co Partido Popular e co seu alcalde durante este tempo? Sí, home, costalle un pouco, non? Sobre todo ao principio, este primeiro ano, claro, ao principio parece como que ainda non se daba conta, hasta que sufriu no pleno as primeiras, vamos a dicir, derrotas, que non son tampouco derrotas, pois non se daba conta de que non tiña a maioría absoluta. Pensaba, é un pouco a inercia, non sabes? Levas tantos anos gobernando pois ca túa maioría cómodamente e de repente levas unha cousa ao pleno, pensas que todo o mundo che vai a dicir que sí e de repente che din que non, entón te das conta de que non estás na situación que estabas antes. Pero, bueno, eu creo que leva bastante ben. Manolo é un home que ten bastante experiencia política, un home que, en fin, ao longo da súa dilatada historia estuvo no Parlamento, sabes que había que falar moito e, bueno, levo bastante ben, As súas táboas na política... Sí, claro. Na política tan, non? Non podemos ser inxenos e dicir que non, que é así. Hai propostas conxuntas co resto da oposición, non só co Partido Popular, senón co resto dos membros da oposición para sacar propostas adiante? Sí, moitas propostas, moitas máis do que a xente pensa. En Ribeira, unha das cousas que levamos feito este ano e pouco que levamos aprobado unha serie de regulamentos que a toda agora o Partido Popular se negara a aprobar e que agora o aprobamos pero falándonos entre todos, tamén con eles. Porque, afortunadamente, o falar, o que falamos, o que dicíamos antes, o falar, pois, para aprobar as cousas,
ata agora se levan sacado por unanimidade. Estoume a referir, por exemplo, o BNG na legislatura que eu estuve no Concello levou ao pleno un regulamento de participación cidadá que foi rechazado polo Partido Popular. En esta legislatura aprobámoslo, falando entre todos. Levamos un regulamento de inclusión social que era unha demanda longamente reclamada pola oposición, no meu caso tamén polo BNG, e tamén se aprobou, tamén falando con todo o mundo. Levamos a proposta do meu grupo un regulamento de agasallos, un rexistro de agasallos, porque había cousas que non se sabían onde estaban, nin como estaban, e tamén falando de todo, se aprobou tamén. Quer dicir que pouco a pouco os modos van cambiando, porque a situación así o require, eu creo que todos nos estamos dando conta, claro. Que pasa? Que para os grupos da oposición, igual que para o goberno, é moito máis traballoso. É moito máis traballoso porque hai que falar con todo o mundo. Esa era a miña seguinte pregunta. Claro. Detrás destas aprobacións, destas mocións, destas ordenanzas, hai moito traballo que a xente non está claramente visualizado, non? Ese é un reto que temos. Temos o reto de facer chegar a xente a información que vexa o que se está facendo no Concello. Porque, claro, falamos dun regulamento de participación cidadá, un regulamento de inclusión social, pero, claro, hai propostas, contrapropostas, enmendas, eu añado isto, a min isto non me tal, porque non facemos así, nos reunimos unha vez, nos reunimos outra vez, se aproba inicialmente, está a exposición pública, se pode enmendar incluso despois no pleno, a xente tamén pode participar. Si, non é como antes. Antes acaba unha proposta, este é o regulamento que hai, eu non estou de acordo, bueno, pois, se non estás de acordo, mire, estou-me lembrando que nos dicían vostedes falan moito, pero vamos a votar. Entón, cando votamos, pois así durante 20 anos. Agora non é así. Bueno, agora non é así na primeira parte da legislatura. Veremos o que pasa na segunda, porque xa non estamos na mesma situación que comenzamos, como ben sabes. Hubo diversos cambios nos grupos municipais, entonces a situación, en fin, é máis voluble, vamos. Unha situación política a de Ribeira que vai mudando, eso que levamos ano e medio só de legislatura. É complicado, é complicado. Bueno, sabes que son tempos convulsos na política a nivel de Estado, a nivel do noso país, de Galicia, e tamén a nivel do noso Concello. Non somos alleos a todos estes movimentos que se están dando na vida política do país. E Ribeira, pois, é unha cidade importante, e claro, tamén se manifestan. Cal é o labor do BNG nesta legislatura? Que traballo está facendo? Nós, cando me presentei nas eleccións con o meu grupo, o Grupo Municipal do BNG, nos dixemos desde o principio que esta tiña que ser unha legislatura no que había que atender a xente. Estábamos nunha situación moi complicada, eran os anos duros da crisis, inda que eu creo que a crisis non pasou, inda que a xente dice, a crisis xa... Non pasou. Porque ganar 600 euros ao mes ou 500 euros ao mes, tal como está a vida, pois eso non estamos superando a crisis, verdad? O que pasa é que, claro, aqueles foron uns anos moi duros de recortes, uns anos moi duros de repago de medicamentos aos pensionistas, uns anos, os recortes, como sempre suele acontecer en estes casos, van á sanidade, á educación, en fin, os servicios sociais, a dependencia. Entón, estuvemos capeando temporal e reclamando, manifestándonos sempre, levando proposicións ao pleno en contra desos recortes e facéndolle frente da maneira que mellor podemos. Entón, nos dixemos que en esta legislatura o BNG se iba a preocupar sobre todo pola xente, polos servicios sociais, que non había ningunha obra máis importante no Concello de Ribeira que atender a xente que o necesitara. Sabes que se falan de grandes obras, se falaron de grandes obras no Ribeira Atlántica, se falan de grandes obras agora, e nos dixemos, pode que haxa obras moi importantes, pero non hai ningunha obra máis importante que atender a xente de Ribeira que está pasando mal e que está pasando necesidades, que é moita, porque hai un problema moi grave de desemprego, que se ceba fundamentalmente, moi fondamente na xuventude. Hai un problema tamén grave de que os sectores productivos atravesan momentos moi complicados, o problema do mar, o problema do marisqueo, o problema da pesca, o problema industrial. Eso está deixando a moita xente nunha situación precaria
que todos os cidadáns, solidariamente, temos que colaborar a cubrir. Por eso, un dos nosos principais, digamos que, motivos de estar sempre machacando no mismo, era que se fixera unha lei de inclusión social para que se atendera a emerxencia social, porque había moita emerxencia social. Entonces, os cidadáns de Ribeira deben de saber que este Concello tamén, eu non vou dicir que o grupo de goberno non teña sensibilidade, que tamén a ten, pero tamén pola sensibilidade da oposición e pola teimosía da oposición, pois se dedican millóns de euros a servicios sociais. Millóns de euros a servicios sociais. E que en estes orzamentos que tivemos que falar se deu un salto impresionante para atender a emerxencia social. Pasaron a 100.000 euros de emerxencia social, que non chegaban nin a 40. Ese é o motivo polo cal o Bloque Nacionalista Galego, despois de 20 e tantos anos, por primeira vez se abstén nos orzamentos do Partido Popular. Porque esa situación nova da que falábamos antes obrigou ao Partido Popular a falar con todos e a consensuar os orzamentos. Non todo vai ser o que diga o BNG, nin todo vai ser o que diga o PSOE, nin todo vai ser o que diga Ciudadanos, pero todos podemos aportar, se somos capaces de poñer por arriba as necesidades da xente, que é o principal problema que temos, as necesidades da xente, pois entre todos intentar solucionalos. E se soluciona ca solidaridade de todos os cidadáns. E os cidadáns tamén está ben que o saiban, porque este Concello ten uns servicios sociais, un departamento de servicios sociais, formados por uns profesionais moi competentes que fan frente a todos estes problemas con gran profesionalidade. E, afortunadamente, non hai casos, como hai en outros concellos, pois de xente que vemos que se están botando fora, porque sempre se dan atallados. Porque temos unhos profesionais competentes aos que nos apoyamos, claro. E iso está moi ben para os cidadáns, que os cidadáns saiban tamén, que este Concello, cos seus impostos, se está tamén preocupando de que os seus cidadáns non estén pasando, hai dificultades, pero non estén chegando aos extremos que vemos en outros sitios. Cantas mocións ou propostas levaron ao pleno e que saíron adiante ou non quedou ninguna sen que Bueno, non, levamos moitas, o que pasa agora, ao ser un grupo máis, pois hai que repartilas, porque o tempo é o mismo. Entón, por primeira vez, digamos que puxemos un tope, non? Podes levar 10 en 6 meses, podes levar 8, según a proporción de votos que tes, pero non nos queixamos. Quero dicir que levamos todas aquelas que necesitamos levar, as levamos, as que consideramos que son imprescindibles, as levamos en caso de que fixera falta por urxencia, que o regulamento municipal así o permite. Bueno, temos levado moitas. Algúnas simbólicas, como por exemplo, simbólicas é un dicir, porque son moi anheladas pola poboación de Ribeira, como foi, por exemplo, o festivo da Dorna, non? Cantos anos non levaba os partidos políticos intentando facer festivo local, o 24 de xullo, o Día da Dorna, non? E se pudo facer este ano. Por qué? Porque foi aprobado por todos os grupos, menos por o Partido Popular, claro. Pero xa non aprobou nos últimos 20 anos. A oposición ten unha maioría, unha maioría relativa, digamos, se quixese, todos xuntos poderían formar un goberno alternativo que non foi posible ao inicio da legislatura, non? Cales foron as causas que poida dicirnos o voceiro do BNG que por que non se chegou a ese acordo? Bueno, primeiro, vou puntualizar unha cousa. Eu sempre digo o mismo. A xente dice a oposición como se a oposición fora un partido. A oposición son 4 partidos, uns están nas antípodas dos outros, e hai que facer un gran esforzo de diálogo para chegar a acordos en cousas, que son bastante difíciles, non nos enganemos. Poñer de acordo ao BNG e aos cidadáns na memoria histórica non é unha cousa fácil, por exemplo. E como eso moitos temas, porque temos unha concepción da sociedade, da política e da economía totalmente diferentes. Non vemos o gasto para nós a inversión social, para outros é o gasto social, non é o mismo. Entón, cando se fala de cousas e de cifras e tal, pois sempre hai tal, pero bueno, hai que dialogar e hai que falar. Como foi o proceso? Bueno, pois como todo o mundo sabe, cando acabaron as eleccións, a situación na que estábamos era que, por primeira vez, en moitos anos, o Partido Popular non tiña maioría absoluta. Entón, era posible, teóricamente, porque os números daban,
crear outra maioría absoluta, outra maioría diferente e absoluta a do Partido Popular. O BNG, como é o grupo, o segundo grupo do Concello, o primeiro grupo da oposición, o número de votos, pois tiña que intentar, tiña que mirar a posibilidade de conformar esa maioría. E así o fixemos. Entón, fomos falando con todos. Lle dixen a todos, mira, vamos a ver si creemos entre todos que é posible facer unha maioría diferente do Partido Popular. Falei co Partido Socialista, eles me dixeron que sí, que por eles se parecía que sí, que se podía facer. Falei co IPR, tamén me dixeron que sí, que por eles se podía facer. E falei con Ciudadanos e me dixo que non. Por dous motivos. Primeiro, porque eles con nós non falaban. Nós con nacionalistas non dialogamos para chegar a ningún tipo de acordo de goberno nin de nada. Porque así nos lo mandaron desde Madrid, nos mandaron as directrices e dixeron que os nacionalistas... Estamos falando do goberno de Ribeira para gobernar a xente de Ribeira, non a xente do Estado español. Eles, a súa cosa, nos recibimos as directrices da nosa dirección nacional e nos dixeron que nós cos nacionalistas non temos nada que falar. Eso unha. E o segunda, nós non imos participar en ningún goberno, en ninguna maioría, en ningún acordo no cual nós non sexamos a forza maioritaria e principal. Así me dixeron, así me dixo Asier, que era daquelas, era o número 1, e non estaba o Pancho. Bueno, e dixen que, bueno, estamos falando tía máis eu, non pasou nada. Teremos que falar moito ao longo da legislatura, e, bueno, como ves, non... En fin, pero, bueno, se así é, pois, mira, tamén, sinceramente, tamén lle agradecín a claridade, porque estarte mareando, votar a mellor un mes, que sí, que non sei que, bueno, que xa veremos, que tal, pois, o dixo así de principio. Entonces, todo foi nun mismo día, falei co PSOE, lle dixen, cando saiba o resultado de falar co demais, che chamo, che digo, falei con IPR, lle dixen, cando saiba, falei con Asier, con Ciudadanos, dixo que non, xamén o PSOE, oye, mira, que Ciudadanos di que non, de maneira tajante, rotunda e sin volta atrás, xamén a Rosa, pois que Ciudadanos di que non, de maneira tajante, rotunda e tal, e así non dan as contas. Pasado o tempo, a ruptura de Ciudadanos, Asier está fora de Ciudadanos, é un non adscrito, igual que outra concelleira, mudarían as cousas de quizáis volver a intentar? Creo que non. Daquelas, como che estou contando, era simplemente unha exploración. Non se falou ni quen sería alcaldable ou alcaldesa, ni quen sería, como serían as obras de goberno, ni nada. Algúns grupos, é verdad, que a mí me dicían, quen vai ser alcalde, quen vai ser tal, quen non está, bueno, pero se primeiro vamos a ver si estamos, porque eu vou preguntar a todos, se un me di que non, pois xa, para que vamos a ponernos a discutir que si este vai ser o outro, vai ser tal. O que dixen eu, a todos, dicen, home, o que parece razonable é que isto xa hai bastantes experiencias ao respecto, é que isto vaya en función dos votos que ten cada un. Claro, a mí me dá un poquinho de pau dicir, non, se non son eu alcalde, non hai nada que falar. Entón, a mí dá un poquinho de corte. Non, home, isto, cando chegue o momento, si chegamos a acordo, estamos dispostos, pois, según a representación que teñamos cada un, pois así serán as responsabilidades. Iso parece o máis lógico. Pero xa non se chegou a plantear nada disso porque non houve posibilidade. Depois houve outra segunda parte, na que aí xa non estuvemos nós. Nós estábamos, en fin, sabíamos tal, pero con nós non se contou. A ver se outros partidos se tiveron outros intentos, que non nos enteramos pola prensa, non? Pero que non chegou a... Pero que tampouco, polo que parece, tampouco. E me preguntabas por a situación deles agora. Bueno, pois eles agora están no grupo de non adscritos. Non é o grupo mixto. Algúnha xente di o grupo mixto. Non é o grupo mixto, é o grupo de non adscritos. Bueno, levan un pouco tempo, eles din que se quedaron porque teñen ganas de traballar, no caso concreto de María José máis Asier, Dolores Elordi xa estaba anteriormente, e bueno, estamos intentando, o resto dos grupos, estamos intentando facerlles un acubillo, un sitio onde poidan traballar, porque se eles din que queren traballar, pois nós non vai quedar, non?
Todos somos concelleiros, todos somos elegidos polos votos dos cidadáns, queren traballar, pois hai sitio para todos. Sí, porque segundo a lei podían quedar a unha parte e non entrar a formar parte de comisións, nin de outras... Sí, bueno, eles teñen o que corresponde por lei, vamos. Pero vamos, nos seguimos falando con eles como falamos con todo o resto da xente, non? Ainda que a xente pense o contrario, cando estás en un sitio como o Concello que tens que mirar polos intereses, tens que falar con todo o mundo, porque tens que mirar polos intereses de todos, non solamente poñerte a defender os teus como un tolo e deixar os demais que teñen tanta legitimidade cos seus votos como a tes ti. Hai que falar con todos, incluso cos que non ideolóxicamente non hai moito fin, non? Moito fin, sí. Como ve a situación económica do Concello de Ribeira o BNG? Pois eu creo que é unha situación bastante boa. Xa sei que hai débeda, pero que claro, aquí hai moitas cosas que facer. Hai moitas cosas que facer. O que é importante é que todo o que fagamos, o fagamos con sentido, con cabeciña, que non despilfarremos os cartos e que os orientemos ao que realmente necesita a xente. Pero despois a min non me asusta que o Concello de Ribeira deba 7 ou 8 millóns de euros. Non me asusta, porque estamos falando dun orzamento que son de 20 millóns. E despois tamén temos que a nos tamén nos deben cartos. É dicir, en este momento o Ministerio de Facenda lle debe ao Concello de Ribeira 2 millóns de euros de Ribeira Atlántica. E, bueno, estamos endeudados, pero estamos endeudados en unha proporción perfectamente asumible por un concello como de Ribeira, que as súas necesidades, que os seus ingresos, e todo está perfectamente controlado por intervención, cumplindo as normas tan restrictivas que está marcando o Ministerio de Facenda, o señor Montoro, que son moi restrictivas, xa sabes como vai eso, non? Cada cousa que faz tens que facer o informe de que, en fin, de que tal, pero bueno, eu creo que está bastante ben, bastante ben. Hai nos que están en situación realmente catastrófica, non é o caso, Se lle poño varios puntos en riba da mesa, que nos podería dicir de cada un deles? Falamos do eixo Ribeira Atlántica. Pois Ribeira Atlántica foi o pasado. Agora o presente, seguramente o futuro será EDUSI. Pois foi unha oportunidade. Eu creo que se fixeron cousas bastante boas con eses cartos. Claro, eu dixen antes, temos que atender as necesidades da xente, efectivamente, pero se un goberno xestiona unhas axudas que che veñen da Europa e che dicen que tes 5 millóns de euros para facer esta cousa, esta cousa, esta cousa e esta cousa, non vas a dicir, non a facemos porque eu prefiro gastar os cartos aquí, porque entonces perdes os cartos. Non che deixa. Iso é algo que a xente non entende, que claro, a xente dice, e antes de facer isto, non era millor facer isto outro? Claro que sí, se os cartos foran nosos, e tuéramos eses cartos e podemos facer o que nos quixéramos, non marcábamos a prioridade. Pero resulta que os cartos non nos dan para eso, e se non faz eso, cho quitan. Entonces, imos a facelo ben, imos a facelo o mellor que poidamos, e que o que teñamos que facer, procurar que repercuta na cidade e nos cidadáns. Eso foi o que pasou. Dentro dun par de días vaise presentar públicamente o plan EDUSE no mercado, non? Teño vostedes xa falado disto? É que iso é unha das cousas, por exemplo, que comentábamos antes. Hai que falar, claro. O Ribeira Atlántico eran aquelas 7 actuacións, 8 actuacións, e aquilo era o que había. E se querías cambiar algo, tiñes que pedir permiso, o que tal, e pedir tal, e... Este é diferente. Este é diferente. Aquelas as programou o goberno, mandounas, e as aprobaron. Esta non. Esta pode haber a posibilidade de conseguir unhos cartos. En que credes que os debemos invertir? Que opina a xente en donde debemos actuar? Entón, se convocou a asociacións, a partidos políticos, ali estuveron o Altofalante, ali estuvo Adorna, ali estuvo o Club de Remo, ali estuvo o equipo de fútbol, ali estuveron as asociacións culturais, ali estuveron empresarios, ali estuvo... En fin, todo o mundo dando opinións. Levamos unha tarde dando opinións, tendo encontros, con comisións tal, marcamos unhas líneas
agora temos que escoller os proxectos. Efectivamente, foi un proceso moi participativo. Antes non era así. Todos pudemos participar, tanto nós como a ciudadanía. Entón, agora temos, efectivamente, ese traballo se reconoceu, o Ribeira Atlántica se fixo bastante ben, eso tamén influiu para a hora de seguirche aportando fondos, e agora temos un traballo que facer, que é definir máis claramente aquelas actuacións das que escollemos, porque este plan é bastante máis flexible que o outro, e a onde imos dedicar os cartos. Ben, antes de continuar, facemos unha pequena pausa para a publicidade, de seguida continuamos a falar con Xosé Antonio Vázquez Cobas, voceiro do BNG daqui do Concello de Ribeira. Porque a lectura é un pracer, porque ler lévache a mundos fantásticos, porque ler ensínache cousas maravillosas, porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais, todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981 83 0245. Mercos dos electrodomésticos en Milar San Pedro. Todo o que precisas aos mellores prezos. Imaxe, son, telefonía, informática, fibra óptica, servizo técnico e moito máis. Funcionalidade, estilo e competitividade coa garantía de calidade avalan a mellor elección. Milar San Pedro vai cos tempos, onde a calidade e as últimas tendencias van da man. En Milar San Pedro facemos a túa vida máis sinxela. Ven a Milar, estamos en Santo Uxía número 5, Ribeira. Electrodomésticos Milar San Pedro patrocina este programa.